Tabique con Bahía Fernández de la Torre, a Poeta Bandida con Rosario Pereira, danza, música, magia, pintura, moda. Siempre lo tivemos muy claro, ser esa ponte transfronteriza, esa ponte que borra fronteras entre España y Portugal, entre Galicia e o norte de Portugal. Ser unha ponte que conecta as personas, que conecta os estilos musicais, que conecta a creatividade, que é un proxecto interxeneracional que chega a todas as personas con estilos musicais moi variados, con creatividade moi variada. Creo que queda moi reflexado, no, este ICFEM como epicentro, como centro da cultura, non só da euroregión de Galicia norte de Portugal, senón que tamén da Península Ibérica. O que estamos a presentar hoxe en mesmo deste encontro creativo que no futuro eu tamén lanzo dende aquí pois, as posibles ideas pode tamén ser partícipe de unha Europa creativa, non? E dende a Diputación Provincial decir pois, o apoio decidido e absoluto pois, para promover a nosa cultura e sobre todo pois, estando aquí, non? Con unha poboación irmán como é Portugal e sobre todo na Euroregión. Este festival é o festival máis importante da Eurocidade, obviamente, mas também é o mais importante da Península Ibérica, no sentido da cooperação, como já aqui foi dito, da união entre dois povos, entre dois países, e também na união da nossa cultura transfronteiriça, mas também, como aqui foi dito, de uma amplitude maior dos povos que falam português e o espanhol.